Hola, que tal? Moi boas tardes, noites a todos e a todas. Moitas gracias por estar hoxe aquí, nesta segunda xornada do Xullo Pop, organizado pola Diputación da Coruña, a cal lle agradezo tamén a oportunidade de estar hoxe aquí. E nada, pois son Garza, estou presentando hoxe o meu segundo disco, que editei con Ferro Records, que se chama Interferencias. E nada, pois un placer estar con vos hoxe aquí. Agradecerlle tamén a Xoán e a Matías, os meus compañeiros que estén aquí traballando hoxe nas proxeccións e no sonido. E quería darvos a benvida a unha persoa, a unha música excelente, a unha chelista maravillosa como é Cecilia Burillo, que está hoxe aquí acompañándome para tocar un tema do disco, así que, pois, un placer.
Bueno, que tal? Espero que vos este gustando. Nada, quería vos presentar un tema que... Bueno, no ano 2021 saco o primeiro disco con Ferro Records, Alborada, e nel colabora unha persoa que admiro e que respeto e que quero moitísimo, como é Manuel Seixas, escritor, músico, profesor, un crack. E como hoxe non pode estar aquí por causas alleas á súa vontade, pois gustaríame presentar igual o tema, entre que non este el presente corporalmente, pois que este polo menos presente a súa voz. Isto é Cravos.
Música